Nunha comparecencia pública, a plataforma de afectados pola variante de Ribeira explicou polo miúdo cales son as razóns que a levan a desbotar a proposta oficial defendida dende o Concello. Este venres remata o prazo de exposición pública e os veciños presentarán unha alegación conxunta ao proxecto, baseándose nun bosquexo alternativo xa existente, realizado polo enxeñeiro Alejandro Piñeiro Lema, que resultou gañador do prestixioso Premio Ovisa. Esta proposta alternativa xa estaba feita, é unha proposta que fixo un enxeñeiro de Rianxo, Alejandro Piñeiro Lema, e non é unha proposta calquera, porque é unha proposta que levou o Premio Ovisa o mellor proxecto deste tipo de obras lineais por parte do Colexio de Enxeñeiros da Coruña. A este premio aspiran únicamente os que teñen nota de sobresaliente nos traballos fin de carreira ou os máster tamén. E entre todos esos sobresalientes gaña un. Bueno, pois en este caso ganou este enxeñeiro de Rianxo. Ademais, dende a plataforma defenden que o seu proxecto é máis barato que o que promoven Xunta e Concello, con menor número de expropiacións, ao discorrer case todo o trazado por zona rústica, e que terá tamén unha menor afectación ás zonas urbanas xa existentes. Esta variante vai a transcurrir e vai a desembocar pois en zonas residenciais habituais de Ribeira. Por un lado, por exemplo, as casas baratas, que se vai a ver cercado por dúas carreteras, unha de salida de Ribeira e outra de entrada. A zona de Cruxeiras vai a ser dividida en dous, vai a ser partida pola mitad, porque esta variante pasa polo medio a medio. E na zona de Avesadas tamén vai a desembocar esta variante. E, bueno, pois vai haber un problema de ruídos, vai haber un problema de tráfico tamén en esa zona. Dende a plataforma de afectados sinalan tamén que o proxecto oficial reducirá o crecemento futuro de Ribeira, partindo a cidade en dúas metades. Tamén ven eivas importantes na parte técnica, xa que o trazado é deficitario en material, necesitándose máis de 160.000 metros cúbicos de terra para recheos, que non se sabe de onde os quitarán, o que xerará tamén un maior impacto ambiental. A par da alegación conxunta que suscriben ao redor duns 50 afectados, haberá que sumar tamén as alegacións que a xeito individual presenten cada un dos propietarios afectados, algúns incluso que non forman parte da plataforma.